Que tal? Moi boa noite. Recibimos unha visita unha noite máis aquí no plató da televisión local e unha vez máis falando de literatura e de mocidade. Por connosco está Paula Rodríguez Fornos, Paula que ven de estrearse como autora con un pequeno conto do que nos vai dar hoxe precisamente as chaves. Moi boa noite, Paula, gracias por vir. Hola, gracias a vos. Pois acabas de estrearte con esa estrela, con ese pequeno conto, pero claro, é o primeiro que vemos. Detrás, supoño que hai un proceso, hai un traballo, hai moito tempo xa dedicado a isto. Sí, a historia levaba escrita xa un par de anos, ben, e este ano pues, decidín que era hora de publicalo e de facer que vise o mundo por fin. Entonces, a verdade é que estou moi contenta co recibimento que está tendo e estou pensando en publicar máis próximamente. Que estaría tamén xa previamente no forno ou empezarías de cero? Sí, teño máis historias escritas, pero teño que maquetalas para darlles esa estética de conto infantil. Supongo que maquetalas e retocalas tamén, porque tú dicías estaba escrito de 2 anos, pero non sei se hai moita diferencia entre o que escribiches de 2 anos e o que publicaches este ano. Non hai ninguna diferencia. No que é a historia non hai ningún cambio importante. Porque, ao final, o que pretendo transmitir é o mesmo daquelas, agora, e espero que o siga pretendendo moitos anos máis. Pois en que moita xente sabe do que falamos, para que non estamos falando da estrela. Que é a estrela? A estrela é unha historia que está feita como se fose un conto infantil, pero realmente é unha historia para todos os públicos. Porque o que me interesa é que a xente entenda que os contos non son só pa nenos, porque ao final son literatura, e a literatura está feita para que todos disfrutemos. Como tal foron concebidos. Antes de que tivésemos máis media, a xente se informaba e se formaba nos contos, que é a idea que despois deturpamos co tempo, pero os contos eran formativos. Exacto. Isto comentei nunha presentación que fixen na Biblioteca Municipal, que antes os contos estaban escritos para todo o mundo, porque a moita poboación era analfabeta e pues, vivían de escoitar como lles contaban os contos, tanto os adultos como os nenos. Entón, invitei a xente a reflexionar un pouco en que momento se perdeu esa costume de que os adultos tamén poidesen ler contos sin aburrirse. Porque hoxe en día un adulto, se colle un conto, probablemente non lle transmita demasiado. Pero a idea é que a literatura nos transmita todo a todos en calquera formato. Que conta a estrela? Que conta, que diste que conta, porque outra cousa é o que se lea. Eu creo que é diferente, pero bueno, que conta a estrela? A estrela, pues, está nun ambiente complicado, que non está a gusto, pero despois pues, consigue escapar dese ambiente e atopar o seu lugar ideal. Entonces, pues, me parece que segundo a etapa vital na que nos atopemos, podémoslo interpretar dunha forma ou de outra. Esta estrela é realmente un punto de saída, é un punto de arranque para ti ou simplemente algo puntual que apareceu sin que teña que haber nada detrás, que iso é benvido sexa? Ou xa te planteabas daquela que era simplemente arrancar? A ver, me planteaba que era arrancar, pero non estaba segura de que fose arrancar concretamente con esta historia. Simplemente, pues, un día collín esta historia, estaba revisando cousas que tiña escritas e dixen, pero isto ten potencial, podemos aproveitalo, darlle un pouco de forma. E foi coa estrela, pero podería ter sido con calquera outra das historias que teño escritas. Porque a estrela é a historia de alguén ou algo que está presuntamente desubicado, pero cando se descubre a si mesma ve que a desubicación non é súa, que é en función de onde estea. Por iso dicía eu que é, ou que contas coa estrela, pero non quer dicir que xa o que lea a xente. Cada un que lea, ti estás vendo reaccións diferentes? Sí, estou vendo reaccións diferentes e por iso incluín unha das últimas páxinas é unha liña para completar que significa para ti certa escena. Entonces, sí que co que me enseñan e fotos que me mandan desas páxinas, sí que estou vendo que lle están dando enfoques moi diferentes. Sobre todo, hai moito cambio entre nenos e adultos. Hai unha versión máis infantil e unha máis de adultos? Ou... Sí, normalmente os nenos interpretan máis ou menos todos do mesmo xeito. E despois os adolescentes máis ou menos o enfocan de outra maneira e os adultos de edades así máis avanzadas xa teñen unha visión máis profunda da historia, por así decirlo. Sí, porque a veces queremos entender as cousas que non hai por que entender, simplemente asumir. Non sei se pasa un pouco iso, que a xente busca 3 pés o gato. Pois pode ser, non che digo que non. Pero inda que ellos busquen, cada un ten que sacar das historias que leen o que necesiten sacar nese momento. Ao mellor o enfoque que lle dou hoxe non é o mesmo que lle vou dar o día de mañá. E o mesmo que lle deches hai 2 anos? Non.
No? No, a día de hoxe a identificación que eu teño coa estrela non ten nada que ver coa que tiña hai 2 anos. Dixeches identificación, non sei se faría moitas entrevistas, pero seguro que che comentaron moita xente, e sabes que sempre se dixe algo de autobiográficos, te inspiras en alguén, etc. Eu supoño que na vida sí, aunque non teña nomes. A ver, sí, inspírase, pois, cando escribín sí que se inspiraba un pouco na situación que eu tiña nese momento, tamén o comentei na presentación, que cando eu escribín este conto, eu estaba nun momento no que, pois, acababa de perder moitas amizades, a encontrar outras novas, entonces é como ese salto de o que son os amigos da infancia e os que despois son os amigos da adolescencia que despois van para máis tempo. Nese momento eu daba ese enfoque. Agora mesmo, pois pode ser que manteña algo deso, pero non é exactamente así. A forma de escribir un conto é moi diferente. Escribiches pensando nun conto, escribiches pensando nunha historia e viches que tía formato de conto como pude ter calquer outro formato? En principio estaba escrito como unha fábula. De feito, tiña abaixo unha moral. Pero un día estaba, relendo e dixen eu, por que lle vou obligar a Naide a como ten que interpretar o significado ou que ensinanza ten que sacar, cada un que saque a ensinanza que pretenda. Entón aí foi onde eu enseñei a xente do meu entorno, a decir, ti que interpretas de aquí, e vendo que tiñan enfoques diferentes, pois un día apeteceuseme xogar un pouco coas imaxes e coas ilustracións e crear un conto de repente. De onde che ven a vena de escribir? Pero non sei, a maior influencia dunha formación do colexio, de amigos, de lectura... Non, o sea, un día simplemente ocorreuseme unha idea boísima e empecé a escribir aí 4 cousas, enseñei a unha profesora que tiña no instituto, no Castro, díxome que estaba moi ben, que seguira, e a partir de aí, pois, cada vez que me pasaba algo, o convertía, pois, nunha fábula. Entón, todas as historias que teño escritas hasta ahora están basadas en experiencias da miña vida desde cuarto da ESO hasta segundo de bachiller. Ou sexa, algo che pide escribir e te escribes, ou como escribiches, agora tiras por escribir máis. Cal é a orde? Pois agora tiro por escribir máis desde que empecé a escribir, pero tamén no momento no que empecé foi porque dixen, podo sacar algo positivo de isto, pero teño que ver que é o que podo sacar positivo. Entón, convertín un problema nunha historia. Dices que era a tua primeira entrevista, eu sei que é a primeira con cámaras, pero seguro que hai moita xente que che falou disto, que che preguntou, comentou, e para mí isto tamén son entrevistas ao final, porque é unha conversa. Sobre todo digo porque sei que non vou ser original, pero cantas veces, igual ata estás cansa, che preguntaron que tiña que ver co Patiño Feo. Moitísimas, e, a ver, pode ser que sí que se pareza e que teña unha certa similitude, pero en ningún momento me inspirei no Patiño Feo para escribir o conto, porque, xa che digo, non estaba pensando en nada en concreto, estaba pensando en convertir esa situación de cambiar de entorno en algo positivo, e pois ocorreuseme que fose unha estrela como podía ser calquera outra cousa. Entón, non me inspirei no Patiño Feo, pero bueno, oye, se a xente quere pensar que se parece, pois non vou negar que ten un parecido. Evidentemente, pero que a vida está todo inventado, simplemente como vivimos cada unha vida, as cousas son diferentes. Falamos entonces dunha historia que temos xa nas librerías, onde se pode facer a xente con ela, como... Pois, de momento só está en venta en Amazon, porque hai un convenio diferente para vender nas librerías. Pero eu digo a toda a xente, sobre todo do meu entorno, porque é a que me pregunta e a que máis fácil é facer esta xestión. En Amazon está a un precio de 8,32, me parece que. Pero eu tamén me podo encargar de encargar uns cuantos e vendelos por 10 euros con dedicatoria e un sello personalizado. E estou non facendo, e a verdade que a xente sí que lle gusta máis porque se aforra o de estar esperando paquetes, moitas veces aforran os portes de envío, entonces, pois, non hai librerías, pero bueno, podo vendelos eu personalmente. Pois a Asociación poñese en contacto contigo, evidentemente non imos dar aquí datos, pero creo que calquera que chega á biblioteca, por exemplo, pode ver o teu libro, pode pedilo e pode incluso pedir o contacto contigo, a forma de poñerse en contacto, non? Sí, ou mesmo por Instagram, teño unha cuenta de Instagram especificamente para difusión de proxectos que espero facer próximamente, moito para difundir a estrela, agora teño un blog tamén e subo os enlaces a esa cuenta de Instagram. Entón, se a xente me quere seguir, en Instagram é paularf, _Writes, WRITES. Entón, me pode mandar un mensaje por aí tamén.
Pois xa podes seguir, aí podes informarvos sobre a Estrela, que é a primeira das que veñen. Non che vou poñer tempo, pero sei que estás con iso porque te coñezo. Non está moi longe a cousa, verdad? Non está moi longe, pero ahora mesmo estou me centrando un pouco en estudiar porque o primordial é o primordial. Pero sí, en canto acabe exames, xa me poñerei con outra cousa, inmediatamente. Outra cousa, podemos adiantar se será conto, se será fábula, será... Eso non sei. O que salga. O sea, gustaríame que fose un conto. De feito, un en concreto. Pero non sei se vou dar. O proceso creativo é iso, é dicir, ti sabes o que queres contar, pero non sabes como vais a ir. Claro. Non sei como vais a ir porque ao ser un conto infantil hai que buscar a forma de facer as ilustracións, isto. E claro, o de dibuixar non é o meu. Entón, teño que buscar páginas web. Inteligencia artificial tampouco quero tirar de aí. Non me gustan as imagens generadas por inteligencia artificial. Teño que buscar páxinas que me permitan maquetar o conto ao meu gusto sin ter que facer eu nada propiamente de dibuixar e demais. Un día nese mesmo sofá me dixo un escritor que facer un libro era como estar preñada, que sabías que ibas ter algo pero non sabías o que podías ser xemelgos, un neno, unha nena, non sei se coincides con iso. Sí, un pouco, a verdad que sí. A ver, sí. Salvando evidentemente a distancia, pero para explicarle a xente como é o proceso creativo por parte sí, é un pouco así. Eu, por exemplo, personalmente, eu vou sobre a marcha. O sea, de feito, hai unha cousa que me fai moita gracia, porque ti cando abres a página de Word, apareceche, unha palabra lleva a outra. Pois, efectivamente, ti escribes unha palabra e deixas fluir, vas escribindo, despois xa farás correcciones, repasos, relecturas, borradores, pero, en principio, é poñerte a escribir e tirar pa diante. E despois, cando vexas que queres cambiar algo, pois xa o cambias. Pero non hai que pensalo demasiado. Pero unha rapaza como a ti, neste momento da idade, que é un momento lectivo moi importante para o teu futuro, coas moitas actividades que faz, ten que ser complicado. Que fai un? Se marca unha rutina de me toca escribir, ou simplemente cando lle xurde escribir, ten que escribir e aparcar outras cousas, porque non debe ser doado. E cando me ven a inspiración, eu xa o dixen tamén na presentación que sempre levo un boli no bolsillo. Ou senón, sempre teño o móvil disponible para apuntar algo en notas. Cando me ven unha idea, apunto no momento e despois, cando teño máis tempo libre, pois xa desarrollo e fago o que teña que facer. Pero, por exemplo, coa Estrela, o día que fixen o conto foi porque me deu por ali. Dixen, e por que non? Entón, deixei o que estaba facendo, literalmente collín os apuntes, fixen así, collín o ordenador e puxenme a facer todo eso. E a verdade que non me arrepinto de nada. Pois dentro da prolífica creación literaria que temos as Pontes, temos xa unha nova integrante, Paula. Podes mercar o seu libro poñéndovos en contacto con ela a través do Instagram que repetimos, se queres. Paula RF_WRITES. E senón, pois nada, tamén vos chegadas ata a biblioteca, ali vos darán o contacto pertinente con ela, e senón, pois, buscar ese libro en Amazon se o preferides desse xeito. Grazas, Paula, e moita sorte nos vindeiros proxectos. Moitas grazas.